Hoxe, bueno, comparecemos aquí, Pepe máis eu, para informar sobre a boa saúde que ten o pacto que asinamos fai 2 anos. Un pacto difícil de explicar naquele momento, e hoxe tamén, sobre todo polo contexto nacional de enfrentamento que hai, pero que perseguía desbloquear unha situación que era insostible no Carballiño. Nós, como grupo de goberno naquele momento, con 6 concelleiros, non tiñamos nin éramos capaces de aprobar unhos orzamentos. Este pacto permitiu-nos aprobar unhos orzamentos, que é a base de calquer acción política, e permitiu-nos, pois, acadar unhas inversións que neste momento podemos cifrar en torno aos 30 millóns de euros. 30 millóns de euros que empezarán a verse e a sentir a súa acción no que son as rúas, no que son as xentes e no que son os habitantes do Carballiño. Permitiu-nos ao mesmo tempo sacar o concurso de limpieza viaria, permitiu-nos sacar o concurso de saneamento e abastecemento de augas por valor, con obras por valor de 6 millóns de euros, e permitiu-nos cantidad de proxectos que despois entrará máis en detalle Pepe para puntualizalos. É moi importante que se vexan a labor que se conseguiu neste pacto, porque conseguironse moitas cousas que parece que desbloqueouse por un lado que é o Concello de Carballiño con grandes contratos como son o contrato da auga, que é o contrato máis grande que se fixo na historia de Carballiño, o contrato do SAF, a parte de diferentes contratacións que foron moi importantes. Todo eso, se non estuvera un goberno que tuvera maioría, non se podría facer tan facilmente. Vemos outros concellos que están loitando para conseguir esas contratacións e non o han feito. Eu creo que o pacto goza dunha boa saúde e, bueno, como sabedes, por cuestión de saúde, Pepe xa me leva relevando unha temporada longa, consideramos que é importante seguir profundizando nesta línea e o meu compromiso é que tan pronto me dean alta, pois formalizaremos ese relevo e ese compromiso que temos adoptado pois fai 2 anos. A verdade é que, bueno, foi unha legislatura sobre todo complexa porque, bueno, a verdade é que eu enseguida enterei en convalecencia, ahora teño que facer outra cirurxía preventiva para tratar xa de resolver un pouco toda a problemática e espero, bueno, que salga todo ben. Eu encontro-me animado e dar o relevo canto antes. Importante para nós que Carballiño vaya para diante, máis que as persoas, neste caso a enfermedade de Paco, pois levounos a este momento de que estou en funcións de fai tempo e seguirei en funcións hasta que lle den a alta e seguiremos traballando. Fundamentalmente, pensade que hai unha modificación de crédito en Cernes, que somos un concello saneado que temos pulso económico, co cal queremos aprobala rapidamente, e hai toda unha serie de proxectos que están aí, pero pa xa. A Plaza de Abastos, pois creo que pa semana, o outro é pa... Entonces, bueno, sería un pouco paralizar. Evidentemente, a miña situación influye, senón, pois, Pepe empezaría a gobernar ahora, non fai 8 meses. O máis importante é que a finalidade do pacto era desbloquear o Concello e levar adiante as inversións. Básicamente, o que estamos a falar e o que falamos todos os días como grupo de goberno, con diferentes sensibilidades políticas, ideolóxicas, etc., pero do que falamos todos os días é de proxectos concretos, que é no que estamos, por lo menos nós, e eles penso que tamén. Temos diferentes ideas, como é normal, somos diferentes partidos, somos un de izquierdas, outro de dereitas, pero o que buscamos é que a vila poda conseguir cousas, é o máis importante para nós.